Todos os eidos de poder, por exemplo, o meu poder judicial, están enormemente masculinizados. Vale? É dicir, somos a maioría mulleres suizas, pero que mandaban a ser os machos. Entón, non é unha hipervigilancia, é algo real, é algo estadístico. Non é que eu este hipervigilancia, nin que as mulleres estemos en hipervigilancia, nin que estemos criticando o sistema porque non se está visualizando, porque realmente, sí, e non o digo eu, o din as estadísticas nacionais e internacionais, visualizan toda a desproporcionalidade que existe no sistema a nivel mundial, porque a violencia sobre mulleres e sobre menores é algo mundial. Hai estamentos que non é extrema dereita exclusivamente en nin máis mínimo, en absoluto, sino que sectores masculinizados en todos os poderes, judicial, executivo e legislativo, que evidentemente todos os postos que teñen desenvolvemento de poder que están altamente masculinizados, insisto, e iso é algo estadístico que podemos observar absolutamente todos, non queren deixar ningún tipo de poder e tampouco na familia.